Pois non sei que lle pode pasar a Iria. Sempre sacou boas notas. Podíasme botar unha man cos seus deberes, por exemplo. Sí, claro. Que che parece deses dous? Pois que ele está demasiado entusiasmado. Xurxo, deume plantón. Moito querer quedar e levo unha hora esperando por ele. É certo, é certo. Pasou o tempo aquí voando, falando con María. Pois nada, xa nos veremos despois, se cadra. Deixos. Antes, eu quixei, parecía que estábamos ben xuntos. Mago, eu xa che dixen que entre nós non había nada serio. Estame axudando María. Ela coñece moito mellor os rapaces e non sei que faría sen ela. María é unha muller estupenda, moi simpática e moi decidida. Hola, señor xuiz. Hola, Pitusa. Hola Andrés. Sinto, Mago, pero ímolo deixar. Por que xa te ímolo deixar? O noso pasou e xa está, non hai que lle dar máis golpes. Mira, xa saiu de xurxo. A mí non me ten gracia, Pensas que me ia fixar en xurxo, téndoche a ti? Estabas celosa. Eu? Anda, por favor. Estás tola por min, Berta. Sigue soñando, Xurxo. Pois eu, se fose millonario, marchaba a Miami. Miami, ti? Sí. Ali dedicábame a resolver casos judiciais inéditos, sen cobrar, só por amor ao dereito, na máis. Pois eu tamén, por amor ao delito, montaba unha piscifactoría de percebes. É máis unha marco-discoteca. Macrodiscoteca xa tes ti dentro da cabeza, escusabas. Pero me caben 1000 persoas, petróleo. Hai que montar ao grande, petróleo. Si quésemos a medias, Ti trae os grupos, eu pinto todo de pintura negra e chamámoslle plataforma. Plataforma. Se me tocara a min a quiniela, o que faría eu era perdervos a todos de vista. Compraba unha illa no sur do Pacífico e marchaba ca miña lindiña, non é lindiña? Patrón, non lle importa que quiten os cartos no seu local? Non, con tal de que non o fagas cunha navalla, pero estes de aí non che van dar nada, Ai, anda. Que temos que pagar o barco. Gracias. Para aquí excusas de vir, Eu dar dábache, pero agora non teño nin chico. Eu tamén, pero por principio, sabes, estou en contra da mendicidade. Eu non mendigo, gaño a vida co meu traballo. Traballo tes abondo tes. Aguantar de 3 pelotas me queje, né? Si, estes hippies non che moito, Aparta, Landrú, e vai cortar o pelo. Xefe, non terá uns pesiños para o artista? E o que tens que facer é buscar traballo como as persoas. As persoas como vostede. Nietero delincuentes. Descúlpame, Ramón, puño chao. Non, unha tele que van dar os resultados dos partidos. Hai un único acertante da quiniela. O afortunado será unha na vila coruñesa de Porto Zas. Repetimos, o único pleno 15 está na localidade de Porto Zas. O acertante da quiniela cobrará máis de 200 millóns de pesetas. A vila de Porto Zas está en Noraboa. Hai un único acertante da quiniela. O afortunado será unha na vila coruñesa de Porto Zas. Repetimos, o único pleno 15 está na localidade de Porto Zas. O acertante da quiniela cobrará 200 millóns de pesetas. A vila de Porto Zas está en Noraboa. 1, 2, 2, 2, 3, 2, nada. Que jugar coño, moza. Eu tampouco, eu tamén. 1, 2, o Betis, temos 8. Como sempre. Agarda, papá, que vou cando ti. Alburiño, parece que desta vez ningún de nós vai ser millonario, Eso nunca se sabe, petróleo. ¿Por qué dije eso? E Laos Couto? Non creo que lle tocara ningún dos Couto.
Ai, non. É porque saíron daqui tirando millas. Tirando millas de que, Miraron as quinielas e saíron, eu que sei, daquela maneira, non? Claro, terían cousas que facer. Si, igual tiña que ir chicar a chalana. Pero se teñen cartos abondos, Se lles Precisamente. tocara, por que non o ian dicir? Por que? Ai, precisamente, eles son como a verxe do puño. Ai, deixen ese tema. Se lles tocara, seguro que o contarían, seguro. Si. Eses dous, dixo Cheo que jardan algo. Diste? Si. E o que jarda, sempre ten, Pero que queres dicir? Plataforma, que carallo queres dicir ti? E imos subir nun barco da Aquavisión, deses que teñen o chan de cristal para ver o fondo do río. Xa, pero agora apura que é tarde, Tranquila, muller, que Dani e Andrés ainda non chegaron. Xa, pero cando cheguen, van marchar sen ti, entendes? E tamén imos ir polo río Anllóns ata chegar a casa de Eduardo Pondal. Pero como non apuremos, nin barco, nin casa de Pondal. Métechela outra blusa? Si. Vale, pois veña. E o cepillo de dentes? Tamén. E outro par de calcetins. E a bufanda, e o pixama, e o cepillo. Vale. Recorda, non te asomes pola varanda. Nin te molles. Tranquila, só vou estar fora 2 días. Xa o sei. Que Andrés. Veña, un bico. E pórtateme ben, Vale. Hola. Dani está no coche, vou agora, vale? Vale. Ben. Que tal? Ben, falles moita ilusión. Daste de conta de que vai ser a primeira vez que pasemos unha noite sós, sen fillos? Sí, e non nos aburriremos. Aburrirnos? Sí. Ti non sabes o que te teño preparado, non? Se o soubeses, non dirías iso. Veña, apura, que se están todos por marchar pro barco, veña. Esta noite na miña casa, non leves nada, encárgome de todo, vale? Vale, ata despois. Hey. Pero mira, tía, que lle puido tocar a quiniela aquí en Portosal un sitio tan pequeno que non se note, che, que eu non podo entender. Non podo. Por que sei, se tocar a ti, diríalo, non sei. Alá. Correal, que? Correaliño, que? Que? Que ti algún día terás que, non sei, terás que falar, non digo eu. Se tes algo que... Vaya, se tes algo que nos dicir aquí a Melgacho máis a min, pois... Podes dicir o que sabemos guardar un segredo ou o que faga falta. Pois mira, ainda te agradezo, porque eu teño que falar con alguén, que se non falo con ninguén eu rebento, eu rebento petróleo. Ai, sí, non sei, podes falar, estás entre amigos, que tes? Aquí Ana deixou, mame, pensei que eu ia levar ben, sabes, pero non sou capaz, levo moi mal, é claro. Xa, pero eu que sei, non te preocupes, ti por unha muller, mira, tío, que importa hoxe, Ana. Como? Que querías saber se che tocara a quiniela, che. Xa vexo que amigos teño. Veña, non te poñes así. Correal! Merda! O peixe é tan parvo que cando lle escapa o anzó da boca chora porque perdiu a carnada. Ti non farías unha quiniela esta semana, non? Manjui! Que pasa, tío? Non me coñeces? Son Gueirón, son Óscar, tío. Óscar, pero non te coñecía con esa pinta. Que forte, tío. Canto tempo. Pois diz a última vez, meu home. Cortache las jedellas e todo. Xa ves, fíxeme un home. Saca do cu e come. Pero non te pareces un yupi, tío. Pois, ti non cambiaches nada, Sí, cambiei. Cambiei moito, E logo? Xa non me meto droga ni nada pola tubería, sabes? Alégrome moito, eu tamén o deixei hai anos. Contame, tío, que é da tua vida? Pois, últimamente ando bastante fodido. Enténdote perfectamente, eu afogaba en Portozás. Vamos dar unha volta. Que quero ver como cambiou todo, macho. Pois vamos, que che teño que deser un lote de cousas, tío. Tamén, hai moito que quería falar contigo, man. Non aprendeche nada ainda?
Anímate, muller. Vai estar moi ben, imos remontar o río Anllóns ata a casa de Pondal. Que non podo, que teño que traballar. Sei que rematas agora. E mañá libres, non tes excusa. Sí que a teño. Sí? Sí. E cal? Pois que non quero estar metida 2 días contigo nun barco, Xurxo. Non quero. Sí que queres, o que pasa é que non o queres admitir. Oye, ti nunca te das por vencido, verdade? Non. Que, vas vir? Como te hai que dicir as cousas? Non. A ver, muller, pídoche como un favor. Eu só non vou ter aturado a 6 monstros todos. Ah, moi ben. Pídesme que vaya contigo para que faga de neneira cos teus alumnos. Non é iso, muller. A ver, é unha excusa. Quero que veñas porque quero estar contigo. Que pasa, Xurxo? Un pouco de seriedade. Levamos unha hora esperando por ti para coller o barco, Mira, vou agora, vale, Fito? Vou agora. Que dis, Veña, dale. Que digo? Que como rapaces perdan o barco por ti, vante matar, Xurxo. Aí falaches, Claro. En fin, que se lle vai facer, non? Non se pode dicir que non o intentei. Veña, menos Laria, veña, vamos. Berta, adeus. Por favor, garda a ausencia, Xuroche que hai volver. Fito, por favor, coídame deste, que non ten sentido ningún. Pois anda que eu... Tamén tes razón. Pasa adiante. Igual lle tocou a médica. A Berta. Sei que vai botar quinielas, home. A quen lle tocaría logo, home? Eu non sei, pero a quen lle tocou non o vai dicir, Aquí se ven enjarrado, Cala a boca. Terá sido? Non. Eu vino hoxe collendo miñoca para vender, É iso que ten que ver? Como que ten que ver? Onde viches ti un millonario collendo miñoca, Igual é para non levantar sospeitas, Sí, home, claro. Hai millonarios que xogan o golf e outros que collen miñoca, o típico. Ten razón. Igual lle tocou a alguén dos que estábamos ali, No bar, dis? A min non. Eu como sei? Eu como sei que non che tocou a ti? Porque eu teño aquí a quiniela, Aí tes, 6. Eu a miña tireina. Tirástela, santa vaya. Evaristo Currás. Pensas ti que se a mí me toca unha quiniela de 200 millóns, non vou ter cousa mellor que facer que estar aquí contigo? No. Como ben sabedes, imos facer a ruta por mar ata o río Anllóns. Despois pararemos en Ponteceso para ver a casa do poeta Eduardo Pondal e seguiremos. Por certo, tedes que saber que Eduardo Pondal é un dos poetas galegos máis representativos da nosa literatura. Xunto con Rosalía de Castro e Curros Enríquez, Un pouco de sorte. conforma Podemos o ver a pilar serie sobre o que Chuchona. se asenta o ¿Qué? recurdimento da literatura galega. Chuchona. Pondal Non me naceu dixades no seo que non dunha sabedes familia quen de é a Seria clase Chuchona. social elevada, feito que se vería reflectido A Seria no Chuchona curso da súa vida e da é un súa ser obra. maligno das profundidades. Supoño que É saberedes porque tamén lle chaman Chuchona. que un dos seus poemas Porque se que alimenta chama de sangue Os humano. Pinos é o texto do noso himno, Conta a lenda o himno galego. que sobe no barco e colle os Este viaxeiros que poema andan por aí podemos atopar distraídos. nunha das obras cumio da Despois, literatura galega e levas universal, para o fondo do mar que se chama e tamén ali Queixumes a dos Pinos. fojas mentres lle chucho sangue. Fito, que? Que pasa? Como que pasa? Ainda por riba de non atender, distraer os teus compañeiros. Eu sí que atendía. Aí atendías? Sí. Sí. De que ilustre galego estaba falando? Ilustre. Ilustre galego... O xabarí, non? Que viñache logo velos vellos ou...? Non me falo con eles. Non? É eso? Nah, problemas deles. É que viñache logo por tos asma? Vin porque estou traballando cun grupo de xente que vai dar hoxe unha conferencia en Cormelli. Ajá. Unha empresa na que traballas? Non, eu traballo nun taller de motos. Isto non o fago por cartos. É unha especie de organización de autoaxuda. Ajá, de autoaxuda ou estoxicómano ou algo así? Non ten nada que ver cos extoxicómanos. De feito, cando os coñecín, xa leva un ano desenganchado. Mira, aquí explícase todo moi ben.
AGB, Asociación Galega pro Benestar Espiritual. Somos un grupo de xente que traballamos para sacarlle o máximo partido a nosa mente e ao noso potencial espiritual. Non sei, a mí soame como un pouco así de religión, non? Non é exactamente unha religión. De feito, as ensinanzas do noso mestre, Ignatius de la Cruz, teñen fundamentos científicos. Tamén, Ignatius de la Cruz tamén soa, non sei, non? Xa sei que parece un pouco raro, pero funciona, Non sabe o que me cambiou a vida, es que estou con eles. Non, xa, veseche moi ben, Mira, tío, pasei no fatal. E ti seguro que tamén. Despois de deixar as drogas, tiven que marchar. Claro, pola peña que queda aquí enganchada, ¿verdad? Claro. É moi difícil, moi difícil. Non coñecía ninguén en Ferrol, pero atopei a esta xente, todo cambiou para min. Eles buscaron o meu traballo no taller. Se che dixo que veseche estupendísimamente, Óscar. Son feliz. Eles valórame polo que son e compartirono todo comigo. Eu agora intento facer o mesmo. Xa. Que pasa que eu agora mesmo parece que non teño colegas de verdade, tío. É que todo o mundo anda ao seu. Mira, tío, por desgracia, a maior parte da xente é así. Non saben valorar o que é importante na vida. Se máis que é certo, eu boto de menos moitas veces a peña de antes, sabes? Claro. Falarlle, que me escuiten, cosas así, sabes que che dixo? Pois ven comigo para Ferrol. Ti non eras bo coa mecánica? Home, bo, que se di bo, non sei, non, pero ainda lle saco as tripas a un motor e as volvo a pôr en cuestión de hora e media, sabes? Seguro que hai algo para ti no taller. Oiche, sei por que non ves hoxe a xuntanza de Cormelle? E así coñeceros do grupo. Pois sí. É que no auditorio? Sí, a 7. Ai, marcho que xa é moi tarde. Vémonos pola tarde. E leva isto, por se atopas alguén que lle interese ir. Leva a quen queiras, Vale, pois só repartirei eu por aí a quen vexa. Vale. Vale, Óscar. Veña, Manjui. Hasta logo, vémonos. Non me faltes, Tranquilo. Hasta logo, Óscar. Chao. Bos días. Hola, María. Bos días, Elena. Ai, seguro que a quiniela lle tocou a Ramón. Como se non tivese cartos de abondo xa. Pero non é parvo. Ese non o admite nin que os falen. Celia, importache que saia un pouquiño antes, hoxe? Si, muller, sai cando queiras. E logo? É que vin un vestido na de Lolita e quería comprar. Ai, cal, ese tan elegante que ten no escaparate. Ese? Quedaríame ben. Polo que custa, xa pode, Ui, que caro. Pois logo vou no comprar. E logo tes algunha festa ou que? Sí, algo así. Pois polo caro que é o vestido, xa debes ter moito que celebrar. Celia, os cartos están para gastalos, ou non? Neso tes razón. Está agora? Está agora. Seguro que a quiniela tocoulle a bruxa de Celia. Ramón, eu non che dixo que non. Pero é que lle puido tocar a calquera, che. Como se esa lercha non tivese cartos abondos. A ti que te importa? Ti tamén tes moita plata. Sí, pero se me tocara, agora tería 200 millóns máis. Teríamos, papá. Aí está, teríamos, Aquí en Portosás repartímoslo todo, couto. Sí, agora resulta que aquí somos todos moi xenerosos. Somos xenerosos e máis vos. Non como a vos. Por certo, se lle tocou a algún dos presentes, xa o pode ir dicindo, non espere a que se descubra todo, aviso. Chapa, a ti, se che tocara, dirías, non? Non me rompa la cabeza, Evaristo. Xa che dixen que se me tocara, estaría rumbo ao Pacífico ca miña Belinda, pero contaría volo meu. Eu alégrome pola persoa que lle tocou a quiniela, pero creo que non ten por que dicirlo a ninguén. Como que non? Ai, Belinda, o teu falar non ten cancelas. Ben se ve que ti non és daqui, Que parvadas dice Evaristo. Pois eu creo que as que non queren saber o que todo o mundo quer saber é que sabe demais. Ovella, ti non lle faltes a miña Belinda, que a miña Belinda non ten nada que ocultar, Ti saberás, Sei eu e chega, ok? Ti non lle fagas caso a este, que este cando cheira que hai cartos tolea e perde o sentido todo. Se me tocase a min, non lle contaría ningún deses, son como arpías. Claro que lle vas contar, pero mira unha cousa. A min contaríasmo, non? Que é unha carallada dun supoñer lindiña, pero... E segue sen aparecer o misterioso acertante da quiniela millonaria.
A vila inteira anda facendo conxecturas sobre quen pode ser o posible agraciado. Hai quen se pregunta de onde sacou os cartos Pepe Castro para comprar o coche novo. El asegura que o tiña pedido hai un mes. Tamén se sospeita da señora Carmucha, que acaba de comprar un sofá novo, pero o feito de que non lle sacara as fundas de plástico indica que quere que lle dure toda a vida. Que tal? Ei, moi ben. Que é isto? É un anuncio dunha conferencia que hai hoxe pola tarde en Cormelle. Que pasa? Quen cho deu? Manjui. Manjui? E que fai el metido nesta historia? Diz que lle deu un colega para repartirse. Non estará metido nisto, non? Home, sei que vai ir á conferencia, pero por que pasa? Ágabe, a asociación que organiza esta charla, está na lista das sectas perigosas. Que máis che dixo Manjui? Dixo que o colega ese lle ofreció un traballo de mecánico en Ferrol. Isto é moi grave, Paula. Pode que o estean captando. Que pasa? Xa non pensa que poden estar captando a Manjui para unha secta. Non me extrañaría nada se apuntas ao que lle bote. Eso sábelo ti ben, non? Non empeces con eso outra vez, Paula. Mira, neniña, a min importame Manjui e non quero que xoguen con el. Ti deixáchelo tiradísimo cando deixou de interesarte. Ei. Deixade de discutir, vale? Se Manjui entra en Ágape vai ter problemas. Mirade, agora estamos pasando por unha zona de rochas e algas. Hai peixes que van en grupos, como os muxes, e hai outros que viven sós e que se agachan nas covas, como son os congros ou as barbadas. Veña, agora imos subir a comer arriba, vale? E despois seguimos observando. Ala, veña. Que? Gústache? Sí. Por que non imos dar unha volta cando vayan todos a casa de Pondal? Vale. Miña nai. Contanse casos arrepiantes. Como daquela vez que ia unha parella de mozos pola noite nunha barca. E que lles pasou? A Chuchona emborcou a barca e sas! Cando atoparon os corpos, estaban máis secos ca unha folla de bacallao. Chucharalles o sangue todo. Para xa, con esos contos da señora Chuchona, Fito, estás me metendo medo. A min tampouco me fai moita gracia. Igual pode vir por nós. Ai. Fito, que tes? Por que baixa a cabeza? Nada. É que creo que estou mareado. Tú só ten pastillas para o mareo. Queres unha? Non, é o que queres. Fangue! Fito, mira, quero que os deixes de molestar, xa está ben, vale? Colle o bocadillo e vale comer para baixo. Veña, a ver se te deixamos de escoitar unha naca. Pero só era unha broma, Veña. É de mentira, Tena tomado comigo. Vaise de chulo. Ainda chave la Chuchona, Chucho, mira. Chucho, a Xurxona, ou Xurxo, a Chuchona, Mira, Fito, xa chegou, advertincho ou non cho advertín. É que como sigas así, ao chegarmos a Ponteceso, metote nun autobús para Portozas, xúrocho. Desta vez é verdade, Mira, estaba así como mirándome, Apuntei o que tens que traer, mira, bombeiros, mergulladores, garda civil, submarinos, e despois... Fai favor, Si, faime caso, mira, si que a mí, Que non, home, que non, que Carmucha leva moitos anos aforrando para mercar a sala esa, que o sei eu. E ti que? Teñoche visto botando a quiniela moitas veces. Acaso ti non a botas ou que? Sí, pero a mí non me tocou. Se me tocara, tía ser a primeira en sabelo. Xa sei. Virías correndo a verme, para pasarme polos fusiños. E ti faría lo mesmo. Pensa o ladrón que son todos da mesma condición. Ei. Xa sabe todo o mundo aquí no petróleo que non vos tocou a quiniela ningún dos dous. É gastar saliva inutilmente, parade xa co aquel da quiniela. Facedo o favor. Sí, pero... E Belinda? Que? Belinda vai na erva. Marchou para casa que non vos aturaba, ou que? E sabe o que pensas ti? Dijo
Joder, a estas horas xa está facendo as maletas para a República Colombiana, Pero é que ti non tes límite. Co aquel dos cartos non tes límite, ti. Belinda, que? Eso sí que é facer as Américas aquí, Outro comentario sobre Belinda e métoche unha patada no cu. Petróleo. Pero ti mira o que me estás dicindo. Vale, xa está, xa pasou, non? Estamos no que estamos. Queremos saber quen foi o millonario, non? Pois veña. A ver, alguén viu hoxe a calquera da vila facendo un gasto importante? Home, non sendo Castro que comprou o coche ese, pois non. Pepe tiña palobrado o coche hai un mes só. Hoxe María dixo que ia a mercar un vestido de 30.000 pesetas. Carallo, logo que é de astronauta, o que? Non creo que lle tocara a María. Nunca vin botando unha quiniela. Tampouco eu nunca vin botando unha mexada, e máis supoño que Queres o fará. falar, Evaristo? Pois se non é patada esa que che ofreci o petróleo, vou che dar eu, maleducado. Veña. A ver, María non botou a quiniela, vale, Pero se cadra o xuiz sí. Agora que o dis, vino cando entraba no xulgado e ia moi contento. Cantaruxando e todo. Señor xuiz, ten que revisar estes papéis. Non, xa farei mañá, Pitusa. Agora teño que marchar. Pero aínda non é hora de fechar. Pois ya non pasa nada, non? Ademais, hoxe non quero agobios co traballo. Nada. Vexo moi contento. Teño os meus motivos. E cales son, se non é moito preguntar? Efectivamente, é moito preguntar. Ajá, Pitusa, sabes a estas horas traballa lonxe? creo que non. E non saberá onde podo comprar algo de marisco, non? Parece que esa celebración é moi importante. Sabe ou non sabe? Vai a onda Celia. Seguro que ten algo do día que aínda non metiu no camión. Gracias. Vostede pode marchar tamén, Aínda non é a hora. Pitusa, por un día que marche unha hora antes non vai pasar nada, non? Marchar unha hora antes. E atrevereime. Xurxo que a vin, Xurxo, era ela, Pero, Fito, como te vou creer que viches unha serea? Pero, desde cando minto eu, Mira, as sereas son seres imaginarios, vale? Pero a túa serea vampira esa non chega nin á categoría de ser mitolóxico. Vale, eu non dixo que fora a serea chuchona, Non lle vin os dentes. Igual era a prima, non? Se cadra o que vi o Fito era un peixe. Un peixe. Onde viches ti un peixe con tetas? E se era unha muller afogada? Unha muller afogada. Unha muller con cola de peixe, non? Mira, Fito, xa está, vale. Cala un pouquiño e non nos rompas máis a cabeza, creémoste. Ala. Xurxo, agora en serio, Agora en serio. Mírame os ollos. Parece que minto. Ou que estou tolo. Ou que me río de ti. Non, entendes? Ben sei o que vin. Así que se non queres morrer, hai que tomar medidas. Mirade, xa estamos chegando a Ponteceso. Que bonito. Veña, todos. Que pontes Recolled as iso? cousas en orde, Que baixamos a terra, veña. Veña. En serio que lle biche las tetas? Sí, sí. A serea chuchona facendo tolas polo río Anllóns. Chan, que tal? Ben, hecho esta vez que xa non sei pola radio. Non, nin quero nin o podo anunciar. Pero mira o que é, polo menos. Xa sei o que é. Paula deu un hai un pouco. O que parece que non sabe o que é ti. Que tes que ver ti con Ágabe? Eu nada, a min deu un amigo. Mira, Ágabe é unha seta destructiva, Curván. Captan os incautos e despois explótanos. Ese non foi o que me contaron a min. Ademais, ofreceron un chai en Ferrol e todo. Vanche ofrecer de todo, claro. Pero non podes picar, Vale? Pero quen és ti para me dicir que teño ou non teño que facer? Hoxe vou ir a conferencia e mañá xa veremos. Hola, Mangui. Hola. Que pasa? Por que discutides? Pois nada. Que quere que fagamos publicidade de Ágabe na emisora? Estoulle explicando que estes son dunha seta perigosa. Non se pode andar xogando con eles. Que non me están comendo a cabeza outra vez. Só me invitaron a unha conferencia, xa está. Esa é a maneira de empezar, non o ves? Xa non ten razón, Mangui. Estes das sectas saben moi ben como leal a xente como a ti. A xente a mí. Ti pensas que son parvo? Pois sí, se te envolves con esta xente es parvo de todo. Pois sí, son parvo. Moi parvo. Pero ti era a menos indicada para falar de enleal a xente. Estamos?
Pero aquí sempre parece que son eu a que ten a culpa de todo, tío. Isto ten moi mala pinta, Ana? Non me chista nada que manco ande con esta xente. A ver se che gusta, A ver. Tachan. Ui, carai. A ver. Gústache? É precioso. Debeuche custar unha fortuna. Ai, non mo recordes, Non quero nin pensalo, senón acabo por non poñelo. Anda, quita dai. Sería un pecado. Ai, pero a que ven a routada esa de gastares tanto no vestido? É que Andrés e máis eu imos quedar sós por primeira vez. Os nenos van nunha excursión e pasan a noite en Ponteceso. A primeira noite sen nenos? Sí. Xa. E eu aquí, tomando sopa de sobre e vendo televisión. Xa non sei se quedar no dispensario, con tal de non subir para casa. Puideches ir con Xurxo e cos nenos, non? Seguro que che insistiu. Sí, ben que me insistiu, é verdade. Agora arrepíntome de non aceptar. Berta, estás a tempo, Non, o barco saiu pola mañá. Pero vai, Ponteceso que vai ao lado. Ai, non sei. Agora xa... Veña, anímate. Non che digo que non me apeteza, non? Pois veña, marcha que eu tamén teño que ir para casa. Marchas? Sí. Pois nada, vémonos. E divírtete moito esta noite. non te preocupes, fareino. Seguro. Hola, Petróleo. Hola, Pitos. Non sei que tomar. Tanto tempo, un café. Moi ben. É que todo ben, non, Pitosa? Sí, por qué? Non dixoche porque vai como non ves a miúdo por aquí, non é? Sí, non debería estar traballando no xulgado, Pitus. Debería, pero ás veces é divertido non facer o que se debe. Pitusa, non deberías... Que? Celebrando algo, Sí, que por primeira vez na miña vida estou faltando ao meu horario laboral. E non vexes como me gusta. Non vai gustar. Unha quiniela millonaria así, que nada. Que dis? Non fagas bromas con iso. Eu non xogo, xa o sabes. Xa sabemos que nunca xogas. E ainda por riba ninguén che viu botar a quiniela, non é? E nunca me veredes. E logo quen lle tocaría? Si, ó. Para min que fui ao xuiz. Veña, o xuiz. Era visto e baristo. É porque dis que fui o xuiz. Eu que sei, dixo non por dicir, como hoxe andaba tan feliz. Ves tan feliz? Foi el seguro, Falades por falar, home, falades por falar. Andrés teníamos contado a min toda a vida, somos amigos, contámonos as cousas. Hola. O que eu che dije, Que? Que? Hola, Andrés. Pitus. Que pasa? Pensou que non me atrevería a deixar traballo pendente para vir tomar algo ao bar, non? Sinceramente? Sí. Xa ve. Podo falar contigo? Si, ó. Quintiño, non? Sí. Teño un problema. O que? Quería comprar algo de marisco. E resulta que a lonxa está pechada, non atopo a Celia tampouco. Non terás algo por aí, non? Todo canto marisco hai no mundo consigo eu, Andrés. Todo canto hai. Gracias. E mira unha cousa. Vaya que a mí podes mo contar, O que? O da quiniela. Tocouche quiniela, non é? A mí? Non. A mí non me tocou ninguna quiniela. Non marisco? O do marisco é porque invitei a cear a María. Pero non lle contes a ninguén, Ok. Non me preguntedes, que me pediu que non o contase, que non me preguntedes. Ai, logo sí. Xuiz! Enhoraboa, Xuiz! Xa, non é máis que eso, Óscar. Xa o sei, hai quen nos acusa de ser unha secta. Pero xa viches que somos xente normal. Sí, eu vin os teus colegas e vaya, pareceme boa xente, vaya, non? Pero sempre buscan a quen botarlle as culpas. Fixerono cos xudeus, cos masóns e con calquera que non pense como a eles. Iso é certo tamén. E que che pareceu a conferencia? Ben, pareceme ben. Home, houbo algunhas cousas, non? Que non entendín ela moi ben, pero estivo ben. É normal que ao principio che parece un pouco extraño.
Nos baseámonos na autoaxuda e no apoio do grupo. Estar ben cun mesmo e estar ben cos que che rodean. Sodes moitos? Uns cantos. Pero o máis importante é que o grupo crece. Cada día somos máis. Vese vos... non sei, bastante unidos, non? Home, claro, iso é o máis importante. E ti que? Pensáchelo? O de que andabas? Claro. É que non sei, Óscar. Falei co meu xefe do traballo. Quérete coñecer. Sí? Eu marcho mañá para Ferrol. Ven comigo. É que así tamén, sen pensalo nin nada... Pero que carallo tes que pensar, Manjui? Podes quedar na miña casa. Vivo cuns colegas de Ágape e temos un cuarto libre. Pois mira, case que tes razón, sabes? Vou ir porque se non vou agora non vou máis. Aí estás ti. Sí, señor. Mañá, aquí ás 9 da mañá. Non te arrepentirás, Manjui. Non che fallarei. Xa verás ti. Hola. Preciosa. Ti tampouco estás nada mal. Por favor. E todo isto fixéchelo ti só? Sí. Levoume toda a tarde. Pate de vieira, sufre de gambas e o prato forte. Arroz con lumbrigante. Guau, que boa pinta. Sí. Agora espero que tamén saiba ben. E iso ímolo saber agora. Sí, pero antes... un brinde moi especial. Señora, Señor, por unha noite para nós os dous. sós e sen fillos. Por favor. Gracias. Espero que Iria e Dani tamén o estean pasando ben. Sí, seguro que sí. Por onde empezamos? Paté, suflé? E isto é o que hai. Agora imos ir cear ao hotel. Despois lemos uns poemiñas de Pondal e para a cama. No, mira, estrés de medo. Xa chegou por hoxe de historias de medo, non? Veña, vexa que Fito nos conte máis contos da serie Chuchona. Xa falaremos, Lois. Agora imos a ir todos xuntiños, Veña. E non vos separedes, por favor. Iria, dasme que crer, dasme que crer. Está ben, contame como era. Pero eu creo que son imaginacións túas, Non, era verdade. Era alta, e fraca, e estaba espida. E mirábame así cos ollos así como... Así... Que medo. Sí. Era moi misteriosa. Derme calafríos cando vi. Veña, vamos que están fechando, Tranquila, Ia. Tranquila, tranquila. No. Mira. Ela. Sí. Ai, Ei, que pasa? a Chuchona. Pero que vos pasa? Nin que virades unha fantasma. Berta. Berta, sí. Ao final decidín vir. Pero se chego a saber que vos ia dar este susto, non viña. Susto. A nós. Que va. Non te preocupes, levan todo o día así, É por culpa deste. Non me contes máis historias desas, Estou farta. Pero... Eu non teño a culpa, Sabía que non podías beber sen min. Déxate de parvadas.
Vin para botarche unha man cos rapaces que, polo que vexo, faiche boa falta. Boa, teños controladísimos. Oe, que é iso da chuchona? Cousas de Fito, xa che contarei. Que che ia dicir, tomamos algo? Vale. Ai, non che parece este un sitio moi romántico? Sí que é así, así que non nos extrañes. Vale. Lindiño. Veño. Que? Xa sabedes quen ten a quiniela? Levas toda a noite sen falar de eso. Non sei. E segues pensando que podo ser eu? Que va, muller? Ben, que o dixeches? Desconfías de min? Que pensabas? Que me ia a fogar cos cartos? É que me ceguei cos cartos. Veño. Perdósme. Veño. Non sei. Veño. Terei que impoñerche un castigo. O castigo que ti queiras. Estaba todo boísimo, Non estaba mal. Isto só foi o principio, Hai máis? Sí, a sobremesa. Ai, a sobremesa. Non estou seguro, pero teño unha lixeira idea de quen pode ser tan inoportuno. Hola, Xuís, boas noites. Boas noites, Xuís, que tal? Boas noites. A que se debe esta visita? Nada. Pasábamos por aquí e dixemos, imos lle facer unha visita ao Xuís. Ajá, eso dixemos. Cae, María. Por aquí? Carallo, vestido novo, Sí. É que hai brillo, María. Debe ser dos caros, non? Si, non é barato. É logo que moito gasto, non, últimamente. A que ven todo isto? Se pode saber, Xuís, prácticamente somos amigos, Eu creo que o de un é para todos, Prácticamente, Currás. Mirade, agradecemos a visita, pero, como comprenderedes, gustaríanos estar sós, así que... Ai, claro, estades de celebración. Que se celebra, se pode saber? Nada en particular. Pois, carallo, con lubricante, É de boa cilindrada. Debiu sair por un ollo da cara, Xuís? Sí, pero sírvanse, os señores, por favor, están na súa casa. Pensei que non ia dicir, Currás, era unha maneira de falar. Xa, pero agora se falou, Collete o lubricante Baristo, que eu son alérxico ao marisco, Non teredes por aí outra cousa, María, para min? O que? Non sei, isto mesmo xa vale, que eu con marisco non... É un vaso. Dous son pequenos, Dá cá o pano, sí. E velase todo, Xa sabía eu que tarde ou cedo ia saltar a lebre, Que lebre. A quiniela. O que é da quiniela? Tranquilos, que nós non lle imos dicir a ninguén, por estas, Non. Que é iso da quiniela? Home, Andrés, con nós non tes que disimular, non, que hai confianza. A min non me tocou ninguna quiniela, Precisamente esqueceume botala esta semana. Ai, que Andrés. Xa está ben. Fora! Pero, muller, que? Tampouco te poñes así, non? Ten razón Ladislao, María, tiñas que estar máis contenta. Estades podres, me caja nesa patilla colorada. Podres estades vos. Metedes vos na casa de Andrés, poñedes vos a comer, estragades nunha noite e ainda por riba o millón non queredes marchar hoxe. Eu creo que non hai maneira de tratar aos convidados, Convidados. Ten razón, Evaristo, e se é polo da quiniela, por nós tranquiliños, que non lle vemos dicir a ninguén, Ladislao. Currás. Que? Un momentinho. Escoitádeme. Pero escoitádeme ben, porque non o penso repetir. A min non me tocou ningunha quiniela. Estamos? Fora. Ladislao Couto. Pasa para aquí.
aquí co suflé de gambas. De gambas. De gambas, pero como non me avisades que era marisco, que son... Ai, que mal estou. Que pasa? Avisademe a Berta que me veña poñer a inxección, que son alérgico. Berta vai en Ponteceso. O que? Berta en Ponteceso e eu aquí borrendo, non? Non estás falando en serio, non, Ladisos? Non, espera, no sofá, non. Terino que levar ao ambulatorio de Cormello, non? Eso parece. Non sei se non será, pero o remedio que enfermidade. Cos matasáns de Cormello... Non, por aquí. Eu son algo alérgico tamén a Cormella. Non vou. Pois sí, María, sí. Xa che dixen que ese vestido novo é un mundo de bonito, non? Moito tardan, Non dan chegado. Xa virán, Vou nos chamar o móvil. Onde hai un teléfono? Pois ali tolo máis cerca. Vale, ata agora. Hola. Que? Vesme dicir que son parvo outra vez ou que? Non, só me quería despedir. Pois xa o fixeches. Chao. Mangui, xa sei que me portei mal contigo, que te fixen creer que sentía algo que en realidade non sinto. Se me queres dicir algo, Ana, por favor. Que sexa algo que eu non saiba. O único que non quero é que fagas unha tolería. Tens que ter cuidado con esa xente, tío. Xente? Óscar. Óscar é un amigo de hai anos, sabes? E preocúpase por min, Ana. Mira, ese tío se está metido nesa secta non é amigo de ninguén. É un tipo sen vontade. Mira, Ana, Óscar foi o único, foi o único que se preocupou por min nestes últimos días. Vale, fai o que che dé a gana. Pero antes de marchar con el, pregúntalle por que non se fala con seus pais. Pregúntalle a quen lle dá os cartos que gaña. Dille a ver si o deixan sair con quen queira e si pode dispoñer de tempo para el sin que o controlen. Nada, tío. Picóuselles unha roda de camiño para aquí. Pero xa están chegando. Pois menos mal, porque estou desexando marchar deste pobo, Vale, adeus, Mangui. Eu nin comer quería muller, que eu son de pouca comida, pero eles insistiron, é claro. Pouco máis é morro, mira. Te que la dilla que se non che dixeran que comer as gambas nin te dabas de conta hipocondíaco. Pero logo que pasa? Que o xuiz tampouco é o dono da quiniela? Iso din eles, papá, pero... Couto, moito vestido novo, moito lubricante, moita gamba. Por favor, Evaristo, para xa de falar de gambas, queres? Ai, por que non deixas xa a teima esa da quiniela, Ramón? Belinda, nin que fora tan fácil cambiar de teima, Ai, iso xa está pasado, Adarito. Pero a quen lle tocarían eses cartos, ó? Aproveitade, que dentro de nada estamos de volta en Portozás. Fui por aquí, por onde vin a serea. Xa che dixen que non quería oír máis ese conto. Pero se non há ningún conto. Mirade, aí está. Que? É a serea chuchona. Calma, calma. Iso non é unha serea, ó. É logo que vai ser? Non sei, pero ímolo saber agora. Aquí tes, gracias. Chao. Sei que pasaches unha noite moi romántica con Currás. Celia, que non estou para bromas. Que? Gustoulle o teu vestido novo? Pois sí. Preguntoume se era verde esperanza. Creo que o xuiz tamén o pasou ben no ambulatorio de Cormelle.
Hola. Ah, hola, Andrés. Que tal a noite con Ladislao? Víronos moi abrazadiños por Cormelle. Sí. Marcho, teño que facer no consello. Ata outro día. Sinto desta noite. Non foi culpa túa. Xa haberá outras ocasións, non? Haberá, home, haberá. Precisamente tiña isto entre o correo. Excursións para nenos a Manzaneda. Que che parece se os mandamos á neve? E haberá neve agora? Non o sei, pero dicimos que van á montaña e punto. E se non queren ir? Se non queren ir, marchamos nós e que queden eles. Mira, aquí pon que hai unha viaxe a semana que ven. Mm. Apuntámonos. Veña. Veña, que leven a Ladislao e curras tamén. Eso. Pago eu. Ai, Óscar. E por que non te falas logo cos teus vellos? Que non entenden o de Ágape. Incluso me foron buscar para sacarme dali. Pero non nos deixaron entrar, tío. Pero ti podes sair cando queiras, non? Claro, Manjui. Ninguén me obriga a quedar ali, eh? Xa. E non tes a ninguén vixiándoche? Non é iso, Manjui. Non é vigilancia. Que é, logo? O que pasa é que temos moitas presións desde fora. Non sei, ás veces, tío, dubidas un pouco de todo. É que eu tamén teño moitas dúbidas. Xa, tío, xa, ese é o peor. E máis, o traballo ese que tes, non lle terás que dar os cartos a ninguén, non? Claro que non, Manjui. Eu só teño que pagar o aluguer e a comida. A casa esa na que estás vivindo é deles, non? Sí. A ver, Manjui. A que ven tanta pregunta? Non che estarían convencendo de que somos unha secta e todo iso, non? Que va, non. Eu só quero asegurarme de... Non sei, de se és libre de decidir por ti mesmo. Xa. Vexo que xa che foron co conto de sempre. Que va. Mira, tío, esa xente cuida de min, sabes? Eles non me deixan só, tío. Non me deixan só. Óscar, non te deixan. Claro que non te deixan, pero non te deixan pensar. Ti sabes lo mal que o pasei, non? Sí. O que tiven que luitar por deixar o cabalo. Sei, non. E agora que? Enganchaste nesto? Aí ven o coche. Manjui, decídete, tío. Ves ou quedas? Ata logo, Óscar. Aí o tedes. Misterio resolto. Pois isto é vos un mascarón de proa, E igual é dun cargueiro que se afundiu por aquí hai 50 anos que se chamaba o Cantábrico. Inda ha de ter algún valor. Probablemente sí, Teña un non valor, o caso é que eu tiña razón, Pero que dixo? Se isto non a chuchona que é un mascarón de proa a ti. Con forma de serea, non? Fito ten razón. Sí, Fito tiña razón. E creo que lle debemos todos unha desculpa, eu o primeiro. Sí, Pois veña, estou esperando, Como que esperando? Sí, as desculpas, tío, dixeche. Está ben, pois perdoa por non creer no que dicías, Fito. Aceptas. Agora toca a ti, Iria. Perdoa. Veña, Fito, non te pases. Tiña razón, Fito. Vaya pá. Tiñamos que falar con Manjui. Xa, pero non íamos conseguir nada así tampouco. Meu pobre. Pasouno tan mal últimamente e nos deixámoslo só. Sí, é certo. Só confío en que o pensara ben e se dese conta de onde se metía. Mira, como descubra que queda vivir con esa xente, denuncios. Non penso deixar que lle arruinen a vida. Non fai falta que non se ninguén colmado.
Pero ti non marchabas hoxe. Xa non, decidí non marchar. Non? No. Que Logo, por que cambiaches de opinión? Pois... Que tal estás? Ben, gracias por que me dixeches. Creo que nos perdemos algo. Sí. Ana axudoume a entrar en razón. E gracias a ela decidí non marchar con esa xente para Ferrol. Ai, home, aí, alégrome. Que? Imos a tomar unha, non? Oh, 20, pagas ti? Ana, ti queda un momento, vale? Claro. Ide indo vos. Veña. Fala, jo. Que queres? Pues nada, darte as gracias por axudarte a Maui. Así que por unha vez fixen algo ben. E tamén che quería pedir perdón por todo o que che dixen sobre como trataches. Perdoado. Pero se queres que che diga a verdade, merecíao. Veña, vamos con eles. Veña. Ao final, non imos saber a quen lle tocou a quiniela. Va, Ramón, a quiniela. A min tanto me ten xa a quiniela. A quiniela que nos trouxe o final. Problemas meus. Dimo a mí. Alá. Falei con Óscar e dis que deixou a seta. O que pasa é que dis que ameazaban e vai plantar unha denuncia. Fai ben, eu alégrome. O malo que seguro que vai ter problemas con eles. É máis para adaptarse a unha nova vida. Pero paga pena, Si el dis que vai facer un cursiño de apoio psicolóxico, pode ser, algo me dixo así. Claro, unha persoa que sae dunha secta necesita apoio psicolóxico, pero xa. Óscar ten que aprender a vivir sen depender do grupo. Home, claro que sí. Eu vou no ir ver esta semana. Era ver isto que me dis do tesoro que atopou o Fito? Ah? Queres que che diga? Que algúns teñen sorte e outros non. Xa. Dis que o rapaz quería o colgar no seu cuarto como teño eu aquí colgado do defunto de Marax. A Mariluz? Sí, pero, claro. Non pode ser porque o dela hai no que levar ao museo, que é moi bo. Ai, sí. Boas. Boas. Quero os invitar a todos. Ah, iso parece moi boa idea, amigo. Petróleo? Non, boa idea, pero... Mira unha cousa, lo que... Vaya, que celebramos nós. Tocoume a quiniela. Un 200 millóns. Home, así que fui vostede, entón. E logo ti de quen vai sendo, man? Sí, porque eu non me dou conta de vostede. Coñecémonos nós. Pois sí. Non, eu non o recordo de nada. Non. Un momento. Ana. Ui, que lío. E agora? Oh! Unha bailarista hippie. Home, que agina Mariluz. Agora xa podes facer un millón. Carallo, como cambiou o concepto. Sí, señor.